O Concello de Ribeira anuncia unha nova en materia de deporte. Un total de 20 deportistas individuais beneficiaránse das bolsas de axudas municipais do 2025, cun importe global de 14.000 euros. O Concello de Ribeira vén de facer pública a adxudicación das axudas a deportistas individuais correspondentes ao ano 2025. En total, 20 deportistas beneficiaránse destas bolsas municipais, cun importe global de 14.000 euros. As axudas repártense en diferentes contías, en función da puntuación obtida polos deportistas segundo un baremo que ten en conta criterios como palmarés, a continuidade e a categoría competitiva. Desde o goberno local destacan que esta liña de subvencións ten como obxectivo apoiar o esforzo e o rendemento dos deportistas individuais non profesionais do municipio. Nesta convocatoria tivéronse en conta os resultados acadados polos deportistas durante a tempada do ano 2024, valorando así o seu desempeño competitivo. A entrega formal destas axudas realizarase en vindeiras datas, nun acto que será anunciado polo Concello.